militantes, simpatizantes, veciños, o Partido Socialista ganou hoxe as eleccións no Grove. Ademais, un resultado histórico. O mellor resultado da historia a nivel local do Partido Socialista, número de votos. O mellor resultado na historia do Partido Socialista a nivel local, o número de concelleiros. Doblamos o segundo partido, o Partido Popular, 8 PSOE, 4 o PP. Ahora vai se Santa Rafaelito. O que vimos dicindo sempre todos estes días. Temos equipo, temos ilusión, temos gana, temos 8 concelleiros. 8 concelleiros para sacar adiante o proxecto do Partido Socialista. O proxecto que hoxe os veciños e veciñas do Grove respaldaron. O proxecto que hoxe os veciños e veciñas dixeron que queren que goberne este pueblo. Polo tanto, hoxe a pasalo ben, porque a partir de mañán temos un pobo que gobernar. Moitas gracias.